Ola, rapaces, isto é Ana, de Madia Cosmetics. Aceptamos ao negocio de cosméticos de marca privada de todo o mundo. Facemos as mellores pestanas de visón 3D, pestanas de visón falsas, pestanas de pelo de cabalo e pestanas de visón siberiano. Este é o noso brillo labial, aceite de labios, batón e crayon. Podemos facer as túas cores e embalaxes personalizados. Tamén podes enviarme a túa mostra. Esta é a nosa base de maquillaxe, corrector de maquillaxe, pó compacto. Colorante de maquillaxe, pó de marcador, marcador de líquido, marcador de pó solto. Paletas ruborizantes, paletas resaltantes. Todo isto pode facer as túas cores personalizadas e empaquetar a túa caixa. Esta é a nosa sombra de ollos. Facemos sombra de ollos mate, sombra brillante e sombra de ollos purpurina. Todo pode coincidir coas túas cores. Por fin, facemos rímel, lápis para cellas, lápis para delineado e delineado líquido. Ademais disto, tamén aceptamos outros produtos cosméticos personalizados e a súa embalaxe personalizada. Póñase en contacto connosco se quere crear a súa propia marca de cosméticos. Entón, saudos a todos vostedes e que teñan un bo día.